A que cheira, papá? Cheirache raro? Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Benvidas un día máis ao Tigre do Futuro, o podcast que facemos dende o magazine cultural A que cheira, papá. Normalmente dedico estes comezos do Tigre a algún tema que me parece evocador ou que ten algún tipo de relación cos temas da videncia e adiviñación que son a nivel temático máis propios do noso oráculo podcastil. Porén, hoxe sigo tan ensimesmado, tan absolutamente posuído polo partido de fútbol que vin onte, que hoxe ao sentarme non me sentín capaz de escribir sobre ningunha outra cousa que non fose pois a tan famosa final do Mundial de Fútbol. É sorprendente porque era un partido que a min a priori tampouco me importaba moito, non me iba nada no personal, máis alá do desexo xeral que temos os deportivistas de que a Scaloni, que é o seleccionador argentino, pois queremos que lle vaya ben. Pero foi tal a conxura do partido que acabei arrastrado a unha montaña rusa emocional tolísima, da que non acabo de sair, contaxiado tamén polas imaxes que chegaban desde Bos Aires de éxtase colectivo. E é que o partido tiña todos os ingredientes para ser extremadamente emocional. A posibilidade de que Messi coroase con todos os títulos a súa carreira, superando o mito que sempre aparecía como unha especie de fantasma sobre el de Maradona, a loita entre o vello ídolo coa nova xeración, ese Mbappé que podía ser o novo titular, a selección favoritísima contra unha que non o parecía tanto a priori. Bueno, todos os elementos típicos que ademais foi engrandecido porque o partido foi verdadeiramente moi emocionante, con goles e remontadas e tal. Visto así, e por intentar traelo un pouco ao noso terreo, parece evidente que o fútbol sí que ten algo de máxico, non? Unha pelota entra nunha portería no Golfo Pérsico e de súpeto as rúas dunha cidade austral a miles de kilómetros de distancia énchense de berros e camisetas ao aire. Hai unha corrente de enerxía potentísima que as persoas outorgamos ao momento plástico do deportista ou da deportista, que é verdadeiramente digna esta enerxía de ser colocada xunto ás outras artes místicas tamén propias deste noso oráculo. Pido desculpas a todos os amantes do Tigre que non sexan amantes do fútbol, por traer tamén aquí un tema que é certo que penso que está demasiado omnipresente, demasiado en todas partes. Contereime de aquí en diante, polo menos ata outros 4 anos. En fin, eu son Guillermo Rodicio e para acompañarme neste día canchero de tigre e mate teño comigo os mellores compañeiros. Por unha banda, Darío MJ, sen ningunha ironía a persoa máis deportivista que coñezo, futbolero político e antitribunero por excelencia. Que tal, Darío? No te lo puedo explicar, porque no vas a entender las finales que perdimos, cuánto yo ya las lloré. Aguanta Argentina, carajo. Non me esperaba menos de ti que entrases cantando, Home, por suposto, aquí hai que darlle a noraboa a quinta provincia, non? Así que... Aquí, xa, ademais, joder, dende perspectiva histórico-galaica era normal que fósemos con Argentina, non? Bueno, tamén había moitos galegos emigrados en Francia, teño que dicilo, Xa, pero que vivisen ali así de maneira semipermanente, non sei. Non sei, máis que en Argentina, de logo non, claro. Tamén está por aquí o noso experto en emigración, que é o Philip Webb, que pasou unha boa tempada en Bos Aires, pero que penso que nunca se atreveu a visitar a Bombonera, non fose que os ali presentes soubesen que o seu verdadeiro interese estaba no Paraguai. Que tal, Philip? Eu estou moi ben, estou un pouco acelerado porque tomei mate hoxe hai un par de horas da marca Nobleza Gaucha que vende no Gadis. Sinceramente prefiro a marca que vendían antes, Taragüí. E agora que eu penso, polo medio había outra marca que vendían, Santa Rosa ou algo así, pero que tampouco me convencía moito. Así que van un pouco, cada marca me gusta menos que a anterior. Así que non, o Gadis non, voulle seguir comprando o mate, pero non estou totalmente de acordo coa súa selección, súa elección de socios comerciais alá na quinta provincia.
Cal é o teu rito co mate? Cando che apetece? Cando o tomas? Bueno, antes tomaba café todos os días e terminaba demasiado acelerado. En serio? Así que cambiei a un ritmo de café un día, mate o día seguinte e té o día seguinte. Que pasa? Realmente o té non me gusta tanto como o café o mate. A veces apetéceme. Hoxe pola mañá tomei un té verde, por exemplo. De vez en cando me apetece, pero como cousa da rutina, eu notaba que o día do té era un día amargo para min. Non estaba contento, porque non era nin o día do café, nin do mate. Así que agora é café un día e mate o día seguinte. Evidentemente no verán, onde fai moito calor, a veces tamén calquera día pois se toma o tereré, que é o mate con auga helada, e normalmente con menta ou algo así, que probablemente non sexa moi saudable, falando do meu ritmo cardíaco, pero bueno, é o que se fai. Ostra, pero tes... Joder, macho. Pensei que ibas a contar algo así como buah, apetéceme algunhas tardes cando fai frío. Tes todo un sistema de tríada de día sí, día non. Jo, unha cousa estudadísima, tío. Bueno, sí, hai que evitar estar demasiado acelerado porque logo non durmo. E ti, Darío, probaches o mate algunha vez? Home, é que eu teño unha broma cos colegas e vou a facer pública que nos chamamos de matear a beber alcohol. Entón, cando quedamos para tomar unhas cañas, dicimos, te venís a matear, tal. Pero non, creo que nunca... Bueno, creo que sí que cheguei a probar o mate unha vez e a unha exmoza mía regaleille unha movida de mate. Creo lembrar unha vez, porque creo que quería probalo e regaleillo, pero creo que eu nunca o probei, fíxate. Eu tampouco probei, agora teño curiosidade. Fixero así medio de bromita, pero este coñecemento profundo que ten o Philip picoume a curiosidade agora por probalo e introducirlo na miña rutina. Creo que probeino, pero fai moitos anos. Así, cando era pequeno, porque a miña nai creo que tiña unha movida, ou o meu pai tiña un amigo argentino ou algo así, entón non me lembro moi ben a verdade. Joder, e cando és pequeno non é como moi amargo, non sabe como mal para os nenos. Non o sei. Nin idea, creo que sabía mal, por iso igual non teño moi vos, por iso igual non o recordo, fíxate. Joder, a mí, por exemplo, a mí a primeira vez que tomei o café non me gustou nada. Non sei se a vos, cando erades pequenos, vos gustaba o café. Hai nenos que sí que lles presta, e tes que andar escondéndolo e tal. No, eu a primeira vez que tomei café foi cando tiña 16 anos, creo que 16, e quedei esperto toda a noite para ver os playoffs da NBA e tomei moito café. E logo cando terminou todo, pois como estou usando esta palabra moito, estaba moi acelerado. Así que saín da casa e fun andar como 1 hora e media e logo volvín a casa e a miña nai xa eran como, bueno, case as 8 da mañá, a miña nai mandoume ir á cama. Pensei que ibas a contar que foras a botar unhas canastas emocionado pola NBA ou algo así. Pero... Non, porque claro, tú ves como xoga esa xente e sinteste moi como pequeno e inadecuado. Pois mira, xusto por aquí vai a pregunta de hoxe, porque como sempre sei que estáis desexando ofrecer as vosas historias ao Tigre, pero precisamos dunha pregunta para achar a orde. Como hoxe o tema iba do fútbol e o deporte en xeral, atebroume a indagar por aquí na pregunta. Cal foi a última vez que marcastes gol, fixechedes canasta, marcaches un punto, ou en xeral venciches nalgún tipo de competición física aplastando e humillando os vosos rivais? Buf, é que eu levo máis tempo sen xogar ao fútbol, polo ben do fútbol. Nun outro deporte? A ver, eu fago moito deporte, pero é que ningún así de equipo, creo, salvo igual un pádel aí fai moitos anos. Pero, é que non me lembro, xa. Debería voltar a xogar. Co espectáculo que dábamos, joder, tiñamos que... Xa é. O noso equipo de fútbol, Darío. Eso eran os Globetrotters. Pois non sei, a verdade é que ni me lembro, xa. Moito tempo. Pon igual mínimo 4 anos ou así. Vamos para os anais, vas para o fondo directo. Sí, totalmente. Ti, Phil? Pois tamén sería hai moito tempo, porque como estiven durante moitos anos cun ritmo de estudar e traballar que prácticamente imposibilitaba apuntarme a calquera asociación de deportes ou incluso xuntar un grupo de amigos con certa frecuencia para xogar o baloncesto, por exemplo, pois non lembro. Tampouco lembro cando sería a última vez que xoguei a un deporte con amigos
competitivo. Así de sair a andar ou sair en bici, sí, pero xogar un deporte con amigos non lembro, pero varios anos. Joder, estades poñendo difícil para facer a orde. Vou ir eu de primeiro. Tiña varias posibilidades aquí. A máis odiosa no sentido de que claramente saboteo a miña propia pregunta. Pensaba dicir a última vez que conseguir facer unha ruta inteira de difícil, ou que para o meu nivel de difícil, de escalada, que é o deporte que ando facendo últimamente. Que non foi hai tantos meses, verá como 2 ou 3 meses, que tiven esa sensación de accomplishment, de sí que superei a dificultade que me puña a parede. Pero bueno, evidentemente non vences nin humillas a ninguna outra persoa máis que a natureza ou algo así. Non vale un xogo de mesa, porque aí humillei moitísimo aos amigos. É que a outra que tiña era poñer no verán que xoguei e marquei goles no futbolín. Que quizás tamén. Pero bueno, se imos contar eso, eu podo contar todas as veces que xoguei con nenos de 5 anos na academia de inglés. Sintes que os humillaches? Non, Ser humillado conta. eu en xeral limitaba o meu rol a pasar a pelota aos meus compañeiros de equipo para que a cagasen. Vale. Joder, que difícil contar eso. Dicías, Darío, que fuches humillado. Cal foi a última vez que fuches humillado? Eu fui humillado no futbolín relativamente fai uns meses ou por aí. Pero sí, o sea, fui humillado, pero tamén gañei. Entón, bueno, houve como unha de cal e unha de area. Bueno, dame tentación de poñerche de segundo. Bueno, iremos resolvendo durante o programa. En todo caso, parece que vou eu de primeiro hoxe. Así que me auto-otorgo a palabra para a primeira sección do tigre desta noitiña. Hoxe quería falarvos dunha cousa que descubrí hai pouco tempo, pero que me deixou como moi fascinado e metinlle como moitas horas de investigación desto que a priori non parece ir a ningún sitio ata que conseguín convertirlo nunha sección. Son os peixes. No, os peixes, que peixes? Os peixes, en xeral, son moi chulos. Admito propostas neste momento interno. Pasaros, peixes... No, deixamos os paxaros ao Rubén, que é o experto. Hoxe vou vos falar do Göbekli Tepe, que é o misterio do templo máis antigo do mundo. Vale, dicía que fixen esta sección sobre un tema que me deixou moi fascinado, mas para comezar a indagar sobre o tema quería que falásemos un pouco sobre unha cousa que a mí me acontece, non sei se vos acontece tamén a vos, que é que cando vamos para atrás no tempo, canto máis o pasado, parece que o propio tempo... Que cando vamos para atrás no tempo? Quen fai eso? Coa nosa mente, Filip, tío, ti és historiador. Ah, con mente. Vale. Back to the past, aí. No, é que eu pensei que o mellor Guillermo de repente non sei a decir que pode viaxar no tempo, pero así, tan pancho, como se fora algo normal. A que dicía eso, que cando pensas no tempo para atrás, chega un momento no que o propio tempo parece como que se contrae e se convirte en unha cousa elástica e as distancias xa non teñen moito sentido. Como cando falas de distancias moi grandes entre planetas que che din está a tantos millóns de anos luz e non sabes o que é verdadeiramente iso, non? E para facer a proba disto, quero vos preguntar como 3 cousas que son moi míticas e que me digades alrededor de que tempo pensades que se aconteceron. A primeira é a construcción das pirámides de Egipto, das pirámides de Giza. Se tiveses que dicir en plan a data de construcción das pirámides, cando diríades que foi? 4000 antes de Cristo. A min soame 3500. 3500. Vale, o sea, ningún dos acertou, é 2500 antes de Cristo. Somos equivocaches por 1000 anos e 1500 anos. Casi, bueno, eso que se vale. Casi, claro. Literalmente a mesma distancia que hai entre nós é a conquista, bueno, a caída do Imperio Romano, prácticamente. Vale, a seguinte era Stonehenge, a construcción esta que está en Inglaterra, supoño que todo o mundo coñecedes. Cando se construiu Stonehenge? 4000 antes de Cristo. 4000... Segundo a versión oficial ou a versión verídica de que foron os extraterrestres? Parece que a tanto a versión oficial como a dos extraterrestres coinciden nas datas. É unha cosa que non se cuestiona moito. Bueno, pois vou dicir 8000 antes de Cristo.
No, 4.000 no. e 8.000. Sí, 8.000. 8.000. Nada, Sí. fatal. Moi mal, Filipe. No, ano 3.000 antes de Cristo. Ui! Darío equivocouse un milenio inteiro, pero ti te equivocaches 4. Pero estamos facendo contas, porque claro, hai que sumar as diferenzas entre todas as respostas. Inda vai gañando Darío, Ahora tes moito que remontar agora, A última, xa para non chapar con isto, é a construción do dolmen de Dombate, que está ali preto de Laxe, en Bergantiños. Cando se fixo o dolmen de Dombate? Eu vou arriscar, eu vou dicir 4.000 antes de Cristo. A ver, Darío un tío de eu ideas lin un fixas. libro de historia de Galicia, polo cal debería saber isto, pero non o sei. Así que vou dicir exactamente o mesmo que antes, 8.000 antes de Cristo. Nada, Phil, estás fuerísimo, Era 3.800. Acepto os 4.000 de Darío. Un rango de 200 anos neste tramo sí que me parece Pero, aceptable. a ver, pasou algo 8.000 antes de Cristo? Sí, pasou. De feito, o que voño falar é máis ou menos... É incluso anterior de 12.000. É anterior, claro, no 8.000 antes de Cristo non pasaba nada, claro. No, de feito, no, 8.000 é máis ou menos o paso do Neolítico, que é un pouco a idea do que veño falar hoxe. Mas sí, estas respostas váleme moi ben porque probablemente son máis ou menos o que teria dito eu a priori, o sea, se non buscase xusto as datas para restregárbolas pola cara. Porque é un pouco que falamos, non? Que son tempos moi pasados no pasado que non somos capaces de localizar exactamente. Entón, para facer unha entradilla así a Göbekli Tepe, vou explicar moi rapidamente cousas que xa sabemos supostamente de cando estudábamos coñecemento do medio no instituto, que son un pouco as tres épocas da historia humana da prehistoria, non? Que son o paleolítico, o neolítico e xa despois a idade dos metais. A idade dos metais é a idade do bronce, que xa asociamos un pouco a Grecia, as grandes civilizacións posteriores, xa máis achegadas ao que é a nosa era, non? A idea fundamental do paso entre o paleolítico e o neolítico, que é un pouco o tema central do que vamos a falar hoxe, é que as sociedades no paleolítico eran cazadoras-recolectoras, non? Parece que por cuestións climáticas e sociolóxicas inventaron a agricultura, daí a ganadería, e eses inventos permitíronlles abandonar a vida cazadora-recolectora, nómade, e pasaron a formar núcleos de poboación estables, co excedente de alimento, non? E iso permitía, pois, que houvesen máis persoas e que esas persoas se puidesen especializar en traballos que non foran estrictamente de agricultura e ganadería. Así, nestes poboados máis grandes, comeza a haber constructores máis hábiles, xunto a estas sociedades máis complexas desenvolvese tamén relixións complexas cunha casta sacerdotal propia, que era para honrar os deuses, e xunto con esas relixións aparecen os primeiros grandes templos, non? Esta caste dirixentes, primeiro sacerdotal, logo de outro tipo, permite tamén unha organización social masiva e con isto nacen as primeiras civilizacións. Isto é todo coñecemento do medio, vale? Isto ata aquí pilotábades, non? Asumo que este coñecemento ten. Ou se xogaches a calquera xogo de Sid Meier's Civilización. Verdad? Sí. É como o momento que está como moi mítico, non? Inventaron a agricultura e se quedaron quietos, non? Por fin. Sí. E construes unha cidade que ten unha escola e ten 3 casas e os pirámides. Non hai punto intermedio, as casas son unha mierda, pero xa fixemos as pirámides. Poderíamos decir que foron os inventores do sillón bol, Do sillón bol, por que? Joder, os primeiros en inventar o palanque. Os primeiros deportes iban todos de quedarse quieto, era para o contraste, non? Sí, 100%. Bueno, esta é a denominada Revolución Neolítica, e por comentarlo, simplemente porque me fai gracia, non sei se coñecedes un libro de Yuval Noah Harari que se chamaba Homo Sapiens, chamase Sapiens, que coloca este momento do paso paleolítico ao neolítico como un dos tres grandes revolucións da humanidade, pero dalle como unha volta así turbia para decir que en realidade vivíamos mellor no paleolítico como cazadores e recolectores porque despois fixémonos como escravos do trigo, como que foi o trigo en realidade o que nos domesticou a nós para obligarnos a sementalo e a poñelo por todas partes. É verdad que teño oído en vídeos de YouTube, sobre todo, que cando éramos recolectores é probable que tivéramos máis tempo libre e que a sociedade fora máis igualitaria que posteriormente.
Sí, un gran defensor desta teoría aquí dentro do noso oráculo é o Rubén, que sempre fai proselitismo antitraballo e sempre sempre intenta sustentalo nesta teoría do paso do neolítico. Isto é como o meme de Back to Monkey. Sí, un pouco o rollo ese. Bueno, este é o coñecemento previo que eu xa sei que tiñades, pero vale a pena pues, refrescalo un pouquiño, non? A teoría, basicamente teoría causal, non? É primeiro a agricultura e de aí os poboados e dos poboados o templo. Notades que supostamente eu son historiador, pero cando cito fontes sempre son ou Reddit ou videoxogos ou vídeos de YouTube. Bueno, basicamente tamén todo o que vou contar hoxe busquei no internet. Tampouco teño tempo para ir buscar fontes académicas para facervos aquí bibliografía. Eu confío nas fontes que me parecen fiables de internet, vaya. Eu confío en ti. Podo confiar en ti, pero podo confiar en mí mesmo. Vale. Bueno, esta é a teoría lóxica ou a teoría clásica, pero en 1995, en un monte no sur de Turquía, que se chama Göbekli Tepe, que significa monte barrigudo, un investigador alemán fixo un descubrimento que puxo patas arriba toda a teoría sobre a neolitización que tiñamos montada. Vale, as antecedentes do descubrimento son senxelos. Era unha zona esta que se supoña que era o Göbekli Tepe, o monte este, era máis ou menos a fronteira do Imperio Bizantino. Entón, nos anos 50, uns investigadores americanos estiveran alá e pensaron, bueno, que atoparan unhas laixas de pedra calcaria, pero que debían ser tumbas bizantinas, tardo-medievais. Mais este investigador alemán que dicimos, que se chama Carl Schmitt, cando volveu a visitar esa mesma zona nos anos 90, pareceulle que había demasiado sílex no chan para ser tan medieval. Parecía máis antigo. E comezou unha excavación, en colaboración tamén coa Universidade de Şanlıurfa, ou algo así, perdón, a miña pronuncia turca, que, bueno, é a cidade máis próxima a este monte. Empezaron a excavación e xa moi rápido encontraron varios círculos de pedra que estaban decorados con baixorrelieves de animais salvaxes. Se buscades por internet son bastante interesantes, son baixorrelieves de animais como tigres, escorpións, gacelas, non son animais de granxa, e isto ten a súa importancia, como vamos a ver agora. Dentro destes círculos de pedra atoparon no medio elevados piares en forma de T, que segundo Schmitt, aínda que esta teoría é discutida, simbolizan persoas e teñen como brazos e cintos tallados. Son piares moi grandes, pero parece que a xente que os construiu aínda non dominaba ben os conceptos de enxeñería e non estaban ben asentados, seguramente só se podían manter con madeira. En todo caso, estes están colocados en círculo, mirando uns aos outros como se fosen unha danza ou unha reunión. A idea é que era que os animais salvaxes dos baixorrelieves dos círculos protexían aos hombres T, non? Unha especie de carácter totémico. Algo parecido, para que vos lo imaginedes, a Stonehenge, pero en realidade moito máis elaborado, non? Partindo da base que en realidade non era un solo círculo como en Stonehenge, senón que eran case 20 e estaban todos colocados uns preto de outros por toda a montaña. Isto era o que materialmente atoparon, pero a movida é que os círculos non son como partes dun complexo gigantesco, senón que en realidade son temporalmente sucesivos, non? Pasadas unhas décadas, o círculo que construíran estas persoas era abandonado, non se sabe moi ben por qué de todo, quizáis considerábase que perdía as capacidades máxicas ou algunha outra razón, e os constructores levantaban outro círculo preto del. Ademais, as técnicas constructivas foron, en realidade, en vez de mellorando, empeorando, e os círculos máis antigos son os máis grandes e os máis complexos, mentras que co paso do tempo, os piares que se atopaban en círculos máis recentes pois eran máis pequenos e menos estables. Calcúlase que alrededor do ano 8200 a.C., aquí está a túa data, Philip, o último círculo de Göbekli Tepe desmoronouse e xa non foi levantado de novo. Vale. Isto foi o descubrimento material, non? O que atoparon nese monte. A priori, o tipo de construcción, os motivos e a disposición das pedras parece indicar que era un templo. É certo, máis ou menos como vos describín eu, que o puña en contacto con Stonehenge, que tamén se di máis ou menos que ten algún tipo de finalidade religiosa, non? A cousa é que as excavacións de Göbekli Tepe dataron esas pedras
en case 12.000 anos de antigüedade. Así que, en canto se datou así, convertiuse automáticamente no templo máis antigo da historia da humanidade. E o máis particular é que supostamente é anterior no tempo a esa revolución neolítica, como se fose construído por sociedades que eran cazadoras-recolectoras e non sedentarias. Porque igual de importante que o que se atopou en Göbekli Tepe é o que non se atopou. Atoparon todo este templo, pero non atoparon casas. A corrente de auga máis cercana ao templo está a case 5 km de distancia e non se atoparon restos nin de cociñas, nin lumes, nin ningunha estrutura que dé a pensar nun uso cotiá. Non é que Göbekli Tepe sexa o templo máis antigo do mundo, é que só é templo, non hai ningunha poboación ao redor. O seu uso é exclusivamente religioso e polas datas sí que parece que efectivamente foi construído por unha sociedade que era cazadora-recolectora. Vedes un pouco por onde voi, por onde é a cousa loca do asunto? Sí, continúa. Sí, quero saber que conclusión sacaron de todo isto, porque é moi sorprendente, vamos. Sí, eu teño curiosidade despois de toda esta historia. Colocous a froita na boca e non a mordedes de todo. A ver, o que é tolísimo, e non podo destacar como de tolo é, porque se o pensamos, falamos dun tempo onde a raza humana aínda non inventara a alfarería, o sea, non se descubrira a roda aínda, e non había, pois eso, como non había gandería, non había animais de carga. E en Göbekli Tepe falamos de construcións que son moi complexas, con xeometrías estudadas, representación artística totémica, e joder, que as pedras máis tochas que están levantadas e pinadas pesan máis de 16 toneladas. Como fixeron algo así coa tecnoloxía? O sea, non tiñan tecnoloxías que nos parecen ultra básicas e conseguiron levantar esa cousa. Eu non digo que sexan alienígenas, pero son alienígenas, claramente. É que faise un meme co das pirámides, pero joder, coas pirámides temos bastantes teorías de como se construíron, que dicir, ninguna é 100% certa, pero todas parecen bastante razonables de que, vale, podían facerse. Pero as fontes que eu mirei sobre o de Göbekli Tepe comparaban que era como o equivalente era montar un rañaceos cunha navalla suiza e unhas castañuelas, que dicir que non se explican como foron capaces. Nin saben que tipo de ferramentas empregaban, vaya. Entón non, digamos que non hai conclusión, segue sendo un misterio, realmente non se sabe. O método de construcción, sí, porque, o sea, por eso vos comentaba antes o esas datas, tal, porque, bueno, sí, é certo que o tempo se nos dislae e non sabemos moi ben o tempo, pero falamos de que, eso, as pirámides, Stonehenge, incluso o dolmen de Dombate, e Stonehenge e o dolmen de Dombate, se o comparades, é unha construcción moito máis sinxela, en realidade, son como 7.000 anos antes. O sea, esto de Turquía é 7.000 anos máis vello que todas esas. Bueno, e están aí. Non me gusta, está incomodándome este descubrimento. Non te levas ben cos misterios, Phil. É que me parece que non debería existir isto dentro da orde estricta das tecnoloxías que hai nos xogos de civilización. Verdad, a mí tamén me pasa eso, tío. Parece como se fose un bug no xogo. Claro. É como árbore de tecnoloxías chetado, non? Sí, que metiches un comando no Age of Empires e ahora podes ter descapotables na época medieval, bueno, sabes? How do you turn this on e listo. Exactamente. Vale, os investigadores basicamente están pasando o mesmo proceso mental que estamos pasándonos agora mesmo, en plan, esto está roto, pero non sabemos moi ben por qué. Serían abellas. Como miles de millones de abellas, porque daquela había máis abellas que agora, miles de millóns que levantaban templos, porque si estou vendo unha imaxe en Wikipedia, porque escribín no Google Göbekli Tepe e sorprendentemente saiu. Non digo, claro, non os teletreaches o nome, entón eu dixen, bueno, máis ou menos como me soa. Estou mirando unha foto dende un dron da excavación e, bueno, ten certo aire de colmea. E cal é a túa teoría? Que foron abellas a que o construíron? Sí, é máis, eu creo que se todas as abellas, que serían prácticamente todas as abellas da Anatolia, estaban reunidas neste sitio, pois sería bastante fácil
que é un grupo de humanos recolectores ou unha familia de osos pois que mataran a todas as abellas. Por moito ola que para a teoría de Philip, lamentablemente non temos unha teoría mellor ao respecto. En serio, a miña teoría é a mellor que hai sobre este misterio. É que sobre o tipo de construcción non hai ninguna teoría fixa, sinceramente. O sea, a gran revolución non é solamente a dúbida que plantea o Göbekli Tepe, senón a súa propia existencia. Porque, efectivamente, non sabemos como o fixeron, pero a cousa máis impactante, se o pensamos, é por que o fixeron. Porque a nosa teoría, o sea, a teoría que comentei ao principio era que o paso de neolitización é fundamentalmente por razóns de climáticas, non? Como que acababa a glaciación na zona de Mesopotamia, de repente subiron as temperaturas, era moi fácil sementar entre o Tigris e o Éufrates e algúns grupos humanos aproveitaron esas condicións e empezaron a plantar cousas, non? E así nace a agricultura. E entón, de que estaban ali xa sentados, inventaron a religión. Pero isto inverte a orde. Parece que inventaron antes a religións suficientemente complexas como para sentir a necesidade de construir un templo nun sitio a eses deuses, reunirse e a partir desas reunións é da que surxe quizáis a civilización, non? É como que primeiro veo o templo e logo o poboado e non ao revés. Porque é iso, o Göbekli Tepe indica que había grupos humanos montando estruturas grandes e moi pesadas, reuníndose pois, no medio dun monte en grandes masas de persoas para celebrar ritos de religións 8 milenios antes do que se supoña que era a revolución neolítica, sabes? 8.000 anos antes. E que é unha cousa moi loca. Estou mirando no mapa e, claro, normalmente asociamos a Mesopotamia con moitas das primeiras grandes civilizacións. A verdade é que está, digamos, na zona alta, pero creo que máis ou menos contaría como parte de Mesopotamia, pero non sei se hai, digamos, se casualidade, porque claro, de todos os sitios no mundo en que podría xurdir isto, pois que xusto sexa na Mesopotamia onde xa temos a idea da existencia posterior de grandes civilizacións, non sei, pero pareceme interesante a casualidade xeográfica ali. Sí, de feito, algúns investigadores din que probablemente eso, que non é casualidade, non? Intentan convertir a tesis causal que tiñamos, que estamos no colexio, e en parte que sigue nos resultando útil porque é sinxela de entender, entenden que en realidad o Göbekli Tepe problematiza e convirte nun proceso moito máis complexo todo isto, non? Porque é certo que esa teoría clásica, que xa comentei ao principio, xa tivera algunhas críticas importantes nos 90, porque na zona do Levante, por onde está hoxe Israel e Palestina, apareceron restos arqueolóxicos de núcleos de poboación pequenos onde o paso do nomadismo ao sedentarismo é máis gradual, non? E que eran como zonas onde había moita caza de maneira estable, entón a xente simplemente non tiña que perseguir aos animais por grandes espazos, entón foron asentándose de maneira máis gradual e a partir de aí pode ser que esa sexa unha variante da aparición da agricultura, que son os chamados poboados natufienses. E en realidade o tema xeográfico do Göbekli Tepe tamén engade outro elemento, non? Que quizáis grupos humanos mantiñan unha memoria desa idea de reunirse para celebrar ritos religiosos e entón, cando tiveron as condicións climáticas adecuadas, sentiron un impulso de facelo de maneira máis estable, non? Como que non teñen por que ser estrictamente contradictorias unha teoría e a outra, senón que poden como alimentarse, non? Tamén, se me permitides un comentario estúpido, No! Eu creo que cando inventaron a religión que inventaron foi precisamente o Islam. Por qué? Pois porque a cidade que está ao lado, San Liorfa, antes chamábase Edesa. E Edesa, a mediados do século XII, representaba xusto o límite dos estados... como se chaman as persoas que fixeron as cruzadas? Cruzados, vale. Pois xusto representaba o límite. Chegaron a Edesa, creo que foi en 1104 que os franceses conquistaron Edesa e xa non foron máis alá. E eu penso que o poder dos ancestros de Göbekli Tepe
Göbekli Tepe, eu creo que os ancestros protexeron o mundo musulmán da invasión dos malditos cruzados cristianos. O sea, o Islam é o verdadeiro herdeiro da religión de que 15.000 anos antes ou algo A así. religión original. E é máis, se miras a terra dende o espacio, Irán, como ten moitas montañas e ten un cor así un pouco como marrón, como beige, parece un helado de pistacho. Casualidad, non lo creo. Moi rico, por certo, o xelado de pistache. Non son nada fan eu do pistache. Onte provei un turrón de pistacho que me gustou. E outra casualidade, se abres no mapas de Google San Liorfa, a foto que te aparece é dun estanque con uns peixes. E os peixes son unha cousa que mencionei hai 20 minutos. A obsesión de Philip por fiar non coñece límites. Bueno, pecho a sección simplemente coa idea de que quizáis vemos noutros momentos da historia que as cidades nacen como en sitios moi adecuados, non? Que teñen o río no medio e tal, e é como que aplicamos esa mesma lógica de que as cidades nacen porque ali é cómodo plantar. Mais o que nos digo Göbekli Tepe e quizáis di algo sobre nós como especie, como raza humana, é que en realidad todas as cidades son como Santiago de Compostela, non? Como que primeiro aparece o templo, primeiro aparece a idea religiosa, a idea máxica, e arredor dela é o xerme da civilización. De alguna maneira, todas as cidades son froito da peregrinación. E aquí, pois, como non somos peregríns que vimos o oráculo do tigre, parecíame moi adecuado traer tamén a historia do Göbekli Tepe. Pois moi ben. Despois desta en realidade autoxustificación de por que facemos un podcast con temática de peregrins, sabes, en plan como se necesitásemos autoexplicarnos. A min gustoume a túa sección, foi moi interesante e foi un descubrimento moi novidoso. Pasamos xa á seguinte sección do tigre. Non sei, teño aquí apuntadas cousas sobre as vosas logros deportivos e non sei sinceramente a quen lle outorgar a segunda sección de hoxe. Creo que me vou decantar por Darío, non porque gañase, senón porque tivo a candidez e a inocencia de contar como o humillaron no futbolín. Sabes? Normalmente falamos sempre das victorias e non das derrotas. A ver, as derrotas son máis importantes ainda que as victorias, eu diría, A que sí? É donde dos erros é o único do que aprendemos, Darío. É o que sigo sendo un loser, non? Como dicían Ataque Escampe na canción. Pois entón, tú hai a palabra para esta segunda sección. De que nos vas a falar hoxe, Darío? Pois hoxe vou falar de piratas. Vou falar de piratas porque vou falar dun pirata que sexa o máis coñecido ou o máis poderoso da historia. Quen diríades vos que é o pirata máis coñecido ou máis que coñecido, máis poderoso da historia? Quen credes que podería ser? Máis poderoso? Home, aquí xa nos a vena patriótica para decir o Benito Soto, non? Pero non sei. Bueno, aquí temos un cidadano dun país de piratas, non? Neste podcast. Home, entón, claro, entón quen sería? A Reina Victoria, probablemente o pirata máis poderoso da historia. Bueno, non vas mal desencaminhado. Philip, ti que opinas desa lenda de piratas para Albion? Eu creo que está ben. A quen non lle vai gustar un pirata? ¿A quién no le va a gustar un pirata del siglo XVII? A ver, é bastante curioso. Unha das cousas que me chaman a atención dos piratas, non sei se vos tamén, por exemplo, o tema de Francis Drake, ¿no? Que Inglaterra é como un heroe e en España é como un criminal, ¿no? Un pirata, ¿no? Francisco Pato. ¿Francisco como? Pato. Drake, Pato. Sí, o Drake é o pato, o sí, macho. Faisán. E é certo que se considera un heroe en Inglaterra? Eu pensei simplemente que sería unha figura histórica menos problemática, pero non que o tivesen como alguén puto amo. O mellor estou esquecendo o meu inglés, porque un Drake tamén é un tipo de dragón. Pero eu creo que un pato macho tamén é un Drake. Drake.
Drake, duck. Drake, pato. Vou poñer musiquita como de sección filolóxica do podcast. Sí, sí. A drake is a sexually mature adult male duck. Maduro sexualmente, oye. Sí, Sí. señor, sí, señor. Francis Pato Maduro sexualmente. Bueno, non contestou Philip a pregunta, pero gracias. A pregunta é, recentemente houve certa polémica sobre o asunto do ouro de Venezuela que o Banco de Londres decidiu non liberar. Pero Francis Drake, non, estou confundíndome, estou pensando noutro pirata, en Walter Riley, que navegou o río Orinoco polo cal Venezuela realmente era colonia inglesa, así que o ouro é noso. Pero ese era Riley, non era Drake. Encántame como Philip, en vez de contestar as preguntas, fai que se me ocurran como 15 máis. A verdade é que sí. Pero bueno. Bueno, o sea, Darío, volvemos. Quen é o pirata máis poderoso da historia, en realidad? Pois mirade, o plot twist é que non é un pirata, senón unha pirata, porque Qin Shi é unha pirata china. Foi cecais a pirata máis forte e máis poderosa de toda a historia. Matriarcado, lo analizamos. Totalmente. Onde nace Qin Shi en concreto? En China, xa non lo dixeches. Sí, pero Pero China é moi grande. non dixen en que parte de China. É na provincia de Cantón, onde nace no ano 1775. E ademais non era da etnia Han, non que pode ser a etnia tradicional china, senón da etnia Tanka, que era un grupo étnico que tradicionalmente vivía en embarcacións frente ás costas de Cantón. Pouco se sabe un pouco do seu pasado, polo que eu estive investigando, non hai case todos os artigos e cousas que había sobre ela, pois non falaban da súa vida temprana, pero sí que falan que para o ano 1801 gañaba esa vida como traballadora sexual nun bordel flotante, non? Onde atendía a clientes ricos. Que pasaba? Que moitas familias pobres da provincia de Cantón pois aproveitaban a familiaridade ca costa pois para dedicarse ao contrabando principalmente e soportar pois esos momentos difíciles que era o que vivía. Era un pouco como en Galicia co contrabando, non? Un pouco pois, aquí vexo un paralelismo aquí con Galicia que non direi. Sí, no, o sea, en realidade o nacemento da pirataría moitas veces son variantes como máis organizadas de contrabando. Efectivamente. Sí. Entón, bueno, ela, pois, debido ao seu traballo como prostituta, pois comezou a traballar relacións co estas persoas ricas para sacar segredos e traficar con esta información para gañar diñeiro e influencia. Normalmente falase de que Qin Shi era máis alta que as mulleres da súa época e que tiña unha fermosura que lle facía destacar entre elas. Entón, a lenda conta de que era unha persoa tan bela e unha muller tan bela que un pirata, que era un capitán chamado Chen Yi, secuestrou varias prostitutas do bordel e elixiu a ela para convertela na súa esposa. Qin Shi, unha vez a bordo do barco deste pirata, fixo unha proposta que era bastante impensable daquelas, sobre todo onde viña ela, non? E ela comentou, fixo a proposta de que só se casaría con el se compartían o 50% todo o botín e o mando sobre os seus homes. Ostras, o sea, xa tiña que ser guapa, rapaza, para que outro cedese. A verdade é que sí. Entón, bueno, durante os anos seguintes, os piratas o que facían pois era saquear impunemente os povos que están situados na costa, non? Recomendándose ao exército imperial e ao goberno chinés aos seus habitantes que queimasen as súas aldeas e fuxixen ao interior. Joder. Encántame como medida do Estado. A nosa recomendación é que vayáis a tomar polo cu, básicamente. Pero bueno, esta idea do Estado chinés non foi unha idea moi boa, porque Zheng Xi e Qin Shi cambiaron un pouco o tipo de negocio e pasaron de atacar aldeas a asaltar barcos, provocando un prexuizo para os roteiros marítimos internacionais, non? Mijo, empezaron a rascar onde doe, chaval. Efectivamente. Claro. Nos seguintes 6 anos despois de todo isto, a frota que estaba no poder de Zheng Yi pasou a estar formada de 200 barcos a converterse, grazas a múltiples alianzas, nun exército de 1500 naves. Que dices? 1500 naves que se di pronto.
Buscaba un pouco unir todos os piratas da zona nunha especie de consorcio, eliminando a competencia e optimizando os beneficios, o que é un cártel de toda a vida, basicamente. Ostras, o cartel dos piratas non mo esperaba, vai un pouco contra o espírito, non? Cando tes 1500 barcos, en realidade non eres moi pirata, non? Basicamente tes un banco, Xa eres un sabes? estado, basicamente, non? Casi. Claro. Este exército tiña moitísima potencia e prácticamente non tiña rival, pero Senji, que era o pirata que se casou con Shinji, atopou a morte no ano 1807 aos 42 anos. E dicía Borges, na súa Historia Universal da Infamia, que o pirata foi envelenado cun prato de orugas cocidas con arroz. Prato de orugas. Sí, iso é o que di Borges, pero bueno, isto é unha lenda que se conta porque outras fontes afirman que perdeu a vida nun naufraxio provocado por un tsunami ao longo da costa de Vietnam, o cal parece moito máis fiable, non? Na, eu que tomo caso orugas. Eu prefiro as orugas, porque tamén o tsunami teria que destruir as outras embarcacións. E non o fixo, só matou a él. Igual estaba en patrulla ou algo así. E entón quen contou que era un tsunami? Bueno, non sei, aí non entro, igual un pescador ou algo así. Sempre con Borges, sempre con Borges. Despois da morte de Senji, Shinji era considerado, pois, a pesar de ser a muller dun dos piratas máis temidos dos mares de China, a súa condición de muller pois era un pouco máis vulnerable de cara a outros piratas, non? Basicamente, pois porque os piratas respeitaban a Senji, non? Entón o que fixo ela, para fortalecer a súa base, casouse co fillo de Senji, que era San Baosai, chamábase, que nese momento andaba na súa vintena. Que entendo que non era fillo dela. Non, era fillo de Senji. Vale. Fillo de outra relación de Eu Shenji. entendo que sí, era fillo adoptivo. Vale. Entón, bueno, vale, así asegurous un pouco o apoio dos xefes da banda, non? E asignou a este fillo adoptivo ao antigo escuadrón de Senji, a frota de bandeira vermella. A verdade é que esta relación, que podería parecer incestuosa, era máis que nada unha alianza pois para preservar o botín, non? Entón, despois desta especie de fusión, non? Destas sociedades piratas nos que este tipo de acordos eran habituais, o negocio creceu ata convertirse nun monstro dende Corea ata a costa de Malasia, e non se movía un só barco sen que a armada de Qing pois o soubese e o controlase. No poxeo do seu poder, Shinji chegou a dispoñer de máis de 70.000 homes e 2.000 barcos que estaban divididos en 6 frotas, distribuídas por cores vermello, verde, amarela, violeta e negra, e tiña como estandarte unha serpe. O curioso de todas estas flotas é que todo aquel equipo humano de 70.000 homes e 2.000 barcos estaba regido por unhas leis moi estrictas que debían ser cumpridas a raxatabla. Por exemplo, a maior parte das penas que afrontaban os culpables que infringixen estas leis era a morte. Entón, había moitísimas leis que a súa incumplimento significaba a morte da persoa que as infringía. Que bajona, tío. Porque como ven a demostrar un pouco a teoría esta de que da igual quen sexa o xefe, que todo, ao final acabamos todos no mesmo, o sea, co mesmo tipo de organización política sempre. O sea, en plan, os piratas, un rollo anarquista, un rollo de relación comunitaria. Ao final acaban tendo un estado e as penas, o código penal todo é pena de morte, basicamente. Todos terminamos sendo Negan. Todos terminamos? Sendo Negan de The Walking Dead, pero antes de matar a xente o Negan dabelles unha oportunidade aos traidores e só lles queimaba a cara creo que cunha plancha. Jo, pero sí que me dá un pouco de pena, O sea, esperábame máis da xente pirata, tío, que fose un pouco máis anarquista o asunto, non sei. Bueno, a ver, as leis eran bastante estrictas, pero tiñan sentido. Por exemplo, segundo as leis implementadas por Shinji, ninguén podería violar as mulleres apresadas nas cidades ou no campo, e o violador cortábase a cabeza. Logo, se o home baixaba a terra firme pola súa conta ou violaba pola súa conta ou facía pillerías pola súa conta, perforábase as orellas en presencia de toda a frota. No caso de ser reincidente, dábaselle morte. Claro, pero eso, pillería, sabes? En plan, pillaxe cando che digo eu, sí, pero pillaxe se non che digo eu, mal. Xa, é sabes? certo. Joder, pero bueno, estaba prohibido, por exemplo, tomar calquera cousa do botín procedente do roubo da pillaxe, todo era rexistrado, e o pirata recibía 2 das 10 partes, quedando as 8 partes restantes guardadas no almacén comunitario. Non era un pouco como un estado, non? Está fabricando como un estado, realmente, non? Shinji, polo menos eras Stalin.
Bueno, realmente en caso de mulleres velas, se un pirata mercaba unha prisioneira debía tratala a partir de entón como a súa esposa, con absoluto respeito e sen violencia. E tampouco estaban permitidas as infidelidades e en ambos casos ao infractor tamén se lle cortaba a cabeza. Joder, macho. Non pensaban moito nas penas, en plan, bueno, e que cometa isto... Sí, a verdade é que nas penas non estaban moi desenvolvidas daquelas. Por exemplo, tamén molestar aos campesiños que pagaban o tributo ou desobedecese unha orde relativa a eles, pois era condenado á morte, non? E os castigos eran inmediatos e segundas oportunidades. Entón, a xente pensábase bastante ben o feito de contravenir estas normas, non? Así conseguiu 2000 barcos Chinxi, que te pensabas? Sí, de feito, os ataques dos piratas ás frotas de sal tiveron tanto éxito que nun momento dado, se dun total de 270 barcos de sal do goberno, só 4 non estaban baixo control dos piratas, non? E de feito, o curioso é que creou un sistema de pasaportes, mediante o cal os comerciantes de sal teñan que pagar por un salvoconducto para que os piratas non os atacasen. É dicir, pagar protección da mafia aquí... Que guapo, tío. En este caso, non está claro que é o que fai que ela sexa pirata e o goberno do Imperio Chino sexa goberno. Sí. Quero dizer, ela tiña todas as institucións e todos os rasgos dun pequeno estado. Sí, non? Sempre que un grupo consigue exercer de maneira sistemática a forza, a diferencia entre eso e un estado empeza a ser sutil, sutil. De feito, o sistema ampliouse para incluir todo tipo de comerciantes e embarcacións de pesca, non só as da dinastía chinesa Qing, senón tamén os barcos británicos e portugueses, e ata estableceu unha oficina de impostos para recadar as tarifas. Joder, vamos, bueno, pues máis claro, máis clarinete. Recórdame tamén as novelas de Terry Pratchett onde o gremio de ladróns tan instituído o asunto que pagas unha cuota para que non te rouben durante o ano. 100%. Bueno, de feito, segundo os piratas atacaban unha embarcación que pagase polo salvoconducto, tiña que entregar unha alta indemnización, non? Tamén un sistema de seguros, polo que vexo aquí, cuidado. No, se aínda llevamos a deber melloras de institucións xurídicas a Chinxi. O modus operandi dos piratas e as embarcacións que empregaban eran un arcabuz de 2,5 metros de longo que necesitaba 3 persoas para operalo. Ademais, intimidaban as embarcacións nadando cara a elas con longas varas que na punta tiñan afiados machetes. Ostra. De todas formas, para 1809, o dominio militar e económico de Chinxi foi tal que o goberno chinés solicitou forzas navais de Gran Bretaña e Portugal que os axudasen a controlar a piratería. Mal negocio, o de controlar mercenarios para loitar contra os piratas é como traer outra praga para loitar contra a anterior praga. Bueno, máis que mercenarios eran as forzas navais de Gran Bretaña e Portugal que daquelas eran potencias bastante considerables. E imagínase, eran unhas potencias considerables que despois de varias batallas mariñas os piratas puderon ser derrotados. Pero isto non foi o fin de Chenxi, porque chegado 1810 decidiron chegar a un acordo cas autoridades da dinastía Qing e puideron suspender as súas actividades a cambio dunha pensión proporcionada polo goberno chinés. Te vendiste, Chenxi, te vendiste. Entón, non foron castigados, senón que ademais tiveron unha pensión patrocinada polo goberno e retiráronse cun salario, non? Hortas xiratorias, Pois non o descartes, Non se sabe moito de o que pasou con Chenxi despois, pero sábese que trais a morte de Zhang Baozai no ano 1822, ela regresou a Cantón para criar o fillo dos dous. O fillo do seu fillo, bueno, fillo adoptivo, pero fillo ao fin e ao cabo, non? Sí. Entón, o que fixo a partir de ano 1822 foi vivir unha aparente xubilación de luxo e imaginadevos o luxo que tiña ela e como foi a súa xubilación, que cando en 1839 explotaron as guerras do opio cos británicos, a armada chinesa recorreu a ela como conselleira. Ostras, que guapo. Estaría guapísimo, un rollo de película sobre ese momento, Pois... Os tipos chegando a casa de Chenxi. Ela retirouse da piratería conservando o seu botín ata a súa morte en Macao no ano 1844 con 69 anos, que era unha idade bastante considerable. Que guapo. E isto que decías da película,
é gracioso porque vou no traer a colación agora, é que foi tan cautivante a súa personalidade que inspirou varios personaxes ficticios como pode ser a serie de películas de Piratas do Caribe, onde sai un personaxe inspirado nel. Sí que sae, estaba pensando agora, cando é o Concilio dos Piratas hai como unha pirata con rasgos orientais que da que din que como a máis rica de todos ou algo así, comentan. Pois ela é Chin-Ship, Que guapo. como é desa pirata máis poderosa da historia. E que temos que facer nós para ser como ela? Pois ser chinos. A min recordame un pouco o adagio este de se tes unha débeda de 1.000 euros co banco, ti tes un problema, pero se tes unha débeda de 1.000 millóns de euros co banco, é o banco que ten un problema, non? Rollo, se tes unha flota de piratas o suficientemente grande, o problema xa non o tes ti, senón que o ten o Estado que te persigue, sabes? Sería unha cooperativa de piratas, digamos, non? Vale, a solución para facerse rico son as cooperativas, xente, esa é a nosa mensaxe. E por calquera infringimento dunha norma, morte. Bueno, duros pero justos. Pois, moi ben. Despois deste pequeno curso introductorio á arte e finalidades do cooperativismo en Galicia, pasamos xa á última sección do Tigre de hoxe. Quedou para o final o Philip, pero non porque non sexa excelente nos deportes, senón porque ten a dignidade de non exercer a súa superioridade física sobre os cativos que intenta educar habitualmente. Mas antes de comezar a sección, parece que o barco da Chenxi trouxo un polizón. Está por aquí o Rubén. Ohoi, que tal? Foi falar de piratas, non puideches evitar aparecer, Home, es mi tema, cosas de barcos. Mencionei o Benito Soto un pouco invocándote, Hombre, hai que mencionar a un dos héroes patrios non debidamente recoñecido. Home. Mira, para facerte partícipe do tema da temática de hoxe, podemos preguntarte, probaches o mate algunha vez? Tomaches mate? Por favor, claro que probei o mate. En Laxe é bebida nacional. Tómase moito en Laxe, en serio? Sí, de feito é habitual que as amas de casa fajan un mate pola mañá e a medida que van facendo as súas cousas, pois van tomando. Ostras. E dispós pola tarde tamén é frecuente que se xunten sobre todo as señoras maiores. Na xente nova xa non o tomamos tanto. Eu ainda o tomo de vez en cando, pero moi pouco. Ostras. Que se xunten e quedan para tomar o mate e falar, e dai saliron pos aulas de pandeireta, cursos de palillo e cousas así. O mate en Laxe é institucional. Como a viaxe de ida e a viaxe de volta para Argentina, non? Sí, de feito, a bombilla que teño eu para beber o mate veo da Argentina. Que guai. Pero incluso en familias que ningún membro foi a Argentina. Home, normal, socialízase despois, claro. Claro, de feito, da miña familia ninguén foi ás Américas, e eso, hasta que eu era pequeno tomabas o mate. Dispós miña nai quedou embarazada, sabes se as embarazadas de repente cambialles o chip e un alimento de repente deixa de gustarlles. Pasoulle co mate, sí? Sí, parouse a tomar a esa altura. Home, que manda onde manda, Claro. Pois moi ben, xa con tripulación de 4, que a priori é a que normalmente temos para operar esta nosa nave do misterio. Joder, xa non sei ni que digo. Surcar las ondas radiofónicas. Lamentable. Pasamos xa á última sección. Philip, douche a palabra antes de seguir soltando tópicos radiofónicos. De que nos vas a falar hoxe? Hoxe vou vos impartir a segunda parte da miña intervención sobre os mitos paraguaios. Vou empezar cun poema que realmente tiña que ser unha parte da intervención anterior, o que pase que aínda non me decatara deste maravilloso poema. Acordades vos do Curupí? Sí. Curupí era o da pirola xigantesca, non? Sí.
Sí, era Bravo. o Currupipi. duende coa pirola xigantesca. Cada un acórdase, utilizas trucos que necesita para acordarse das cousas. Pois estaba mirando un pouco os libros que teño, e teño un libro de poemas de Eloi Fariña Núñez, que citei moito na outra intervención, pero pensando noutro dos seus libros. Non neste, e non me dera conta de que ten un poema sobre o curupí, que ten moito inuendo, así que quero ler como o primeiro verso. Escucho un son de flautas que a lo lejos se pierde en sucesivos ecos en el silencio verde. ¿Acaso vague solo por misteriosa picada el enanito rubio con su flauta encantada? Yo, curupí, no silbo como silba Pombero, ni embrujo como hechiza Yacyretá, pero mi poder es más grande. Yo enlazo con mi signo los anillos del mundo. Yo corro imperceptible tras las blancas visiones, rico en miel silvestre sobre 4 talones. Yo infundo a ciertos zumos la virtud genetiva de estremecer el cuerpo de la mujer esquiva. Al pronunciar la Virgen en voz baja mi nombre, siente el horror supremo del abrazo del hombre. Oh visión de la casta doncella de la fuente, los loros han callado su comadreo ronco, en el claro del bosque yace torcido un tronco. E sigue así, con moitas flautas e moitos troncos. Isto resúmese no adagio de a gaita de Bartolo que ten un furado solo. Ai, despois que se teño que editar isto e quitar os chistes guarros, por favor. Moitas flautas e moitos troncos debería ser o título da sección, Philip? É verdade. Podo dicelo agora para que máis adiante poidas inserilo, se queres. Vale. A miña perdón, Boris Johnson. A miña sección de Dios, teño tos, teño COVID seguramente. COVID, lembrades deso. Dos tempos de A miña Chile, sección de hoxe non o vou dicer, é que primeiro tos, logo interrúmpesme, é imposible. A ver, non se pode traballar que se nos así. fai o tempo. Nada, seguimos co título original. Dalle. Quería ler ese poema porque me gusta, pero realmente hoxe quero falar máis ben duns mitos máis recentes que se popularizaron no Paraguai. Concretamente uns mitos que xurdiron durante e despois da Guerra da Triple Alianza. E non vou dar todo o contexto histórico da Guerra da Triple Alianza, limítome a dicir que foi unha guerra empezou en 1864, terminou en 1870 e uniu as forzas de Brasil, Uruguai e a terra de Messi, que literalmente é Dios, contra Paraguai. E como podemos imaginar, pois Brasil, Argentina, Uruguai contra Paraguai, pois é unha contenda bastante desigual, e a guerra terminou coa casi aniquilación da poboación paraguaya. Creo que entre o 70 e o 90% da poboación faleceu, e tamén a disposición de xénero da poboación, polo feito de que máis homes morreron na guerra, fixo que ao final, en 1870, pois houbera un home por cada 3 ou 4 ou 5 mulleres en Paraguai. Tal foi o grau de destrucción que a guerra supuxo. E tamén, como podemos imaginar, unha guerra que te deixa un rastro e un trauma tan profundos sobre un pobo, pois evidentemente vai ter un impacto enorme sobre o seu desenvolvemento histórico posterior e tamén sobre a cultura, a súa conciencia colectiva. E neste sentido podemos contemplar algúns dos mitos, do folclore que xurdiu nese contexto. E de feito colleu para isto un artigo de 1961 escrito polo brasileiro Paulino de Carvalho Neto,
que se titula Folclore da Guerra do Paraguai. É unha fonte un pouco antiga, pero a verdade é que, polo menos que eu poida acceder en internet, non atopei nada máis recente que resuma este asunto. Imagino que hai libros que se publicaron desde entón que dan unha idea máis ampla, pero é o que atopei e pareceme interesante porque nos dá unha serie de ideas. Guai. Lembrades tamén da intervención anterior o Pombero? O pombero era o que acechaba dende as sombras, non? Como que miraba o pueblo... Era como a representación da xungla, non? Da natureza, un rollo así. Acórdame del pombero con la manguera. Tamén. Exactamente, sí. Ainda que o Pombero con la manguera realmente era o Curupí. Sí. E sigue con mangueras e troncos. Claro, e flautas. De flautas. Pois mira, resulta que neste caso, bueno, temos un caso en que a mitoloxía influía nos nomes dos diferentes pelotóns ou batallóns do exército paraguaio durante a guerra. E había un batallón pombero. No, en serio? Que era, digamos, un batallón non tan heroico como podían ser os outros, porque o seu traballo basicamente era ir por detrás dos outros batallóns, un pouco escondidos no monte, e emboscar e apresar ou matar a xente que os outros batallóns deixasen atrás. Pero do propio exército, non? O sea, como No, unha especie de guerrilla, non? do inimigo. Claro, claro. Ou tamén de xente que desertaba. Xa. Ostras, chamarse así mesmo pombero, joder, é como se fose o batallón Santa Compaña, unha cousa así, sabes, autopoñerse un nome esencialmente negativo, non? Unha cousa así. É guerra psicolóxica tamén, supoño. Si, eu o que di Paulino de Carballo Neto é que sí, que era un nome un pouco despectivo, como non estaba moi ben visto que unha persoa formara parte deste batallón, porque non eran os que estaban aí na fronte lidando co enemigo. Non fixeran en Vietnam ou non... Creo que se comentara aquí nun capítulo duns militares que se disfrazaban como os espíritus nos que crían... Sí. Nas Filipinas, a CIA, Aí. que empregou os mitos parecidos aos vampiros nas Filipinas para facer guerra de guerrillas ali. Sí, bastante faltoso en realidad. Un pouco como Batman. Sí, pero sen multimillonarios, vaya. Vale. Entón ese é un exemplo en que falamos de como un mito pois afectaba a nomenclatura, neste caso dun batallón. Pero logo temos outros mitos que xurdiron despois. Por exemplo, un dos alumnos de Paulino de Carballo Neto, que era profesor durante un par de anos na Universidade de Asunción, recollía como tradición popular nos arredores do lago Ipoá unha cousa vista por moitísimos veciños, que era un grupo de 12 ou 15 soldados con uniformes en marcha militar, tocando flautas posiblemente, que andaban aí polos arredores do lago e logo desaparecían. Ostras, unha especie de cacería salvaxe ou algo así, non? Algo así. Un mito dese estilo, que guapo. Sí. Claro, fala de trauma de guerra, no fondo, claro. Outro dos mitos moi comuns e máis coñecidos é o mito da plata aveuglée, ou plata enterrada, ou plata escondida, que era o ouro, a plata, as xoias que as familias ricas escondían a principios da guerra para non estar obrigadas a doala o Estado para comprar armas ou para fundirse os metais para fabricar armas, ou máis adiante que se escondían para que as tropas invasoras non puideran atopar e expolialas. Este é un mito de longa duración no tempo, porque claro, moitísimas destas familias morreron. Entón, durante bastante tempo despois da guerra, había buscadores que iban por aí buscando onde podía estar enterrada esta plata aveuglée
E arredor disto xurdían supersticións e mitos. Unha práctica moi común era celebrar unha misa a favor do defunto, utilizando un pouco do diñeiro que o buscador atopase, ou Ostras. desenterralo. Pero moita xente cría tamén que atopar este ouro ou estas xoias e levalos para ti, pois traería algún tipo de maldición. Ostras. Hai dúas películas paraguaias recentes que tratan este tema. Unha que é moi graciosa, que é do 2017, creo, que se chama Los Buscadores. Trata dun rapaz que está buscando un tesouro escondido que era do seu abuelo, que xusto agora que está moi maior non pode falar, que fai que sexa moi difícil averiguar onde pode estar enterrado. E outra trata dun home que vive recollendo latas para vender a empresas que as reciclan e atope un tesouro e isto efectivamente trae unha maldición. E hai unha escena que me gusta porque é unha maldición, pero non é unha maldición así moi aterradora, porque basicamente pasa o día recollendo as latas, ten as nas súas bolsas que ten ao redor da casa para entregar o día seguinte, e entra na casa, deítase e logo escoita como estes como sonidos raros, como se foran de fantasmas, e sae da casa e a maldición fixo que se desparramaban as latas por aí. Fixo máis unha toma. Maldición de moi baixa intensidade. Sí, tira as latas por aí. A maldición de traballar doble. Sí. Ostras, este mito dos tesouros agochados en realidad é unha cousa super universal, porque penso, por exemplo, aquí hai o rollo este dos libros de San Ciprianillo. Sí, es verdade, Rubén? Sí, o de abrir os castros para sacar os tesouros e todas as mámoas que hai perforadas ou dinamitadas para buscar o que había dentro. Sí. Sí que había moita tradición deso, de buscar os tesouros, claro. Claro. E no fondo ten certa base, bueno, no caso de Paraguai que explica Philip, parece directamente que aínda había memoria desas persoas, entón buscabas directamente o recordo da súa riqueza, non? Pero como que hai certa base arqueolóxica no asunto, no sentido de que moitas veces que se atoparon moedas moi antigas e cousas así, son alijos deste tipo, xente que ante unha posibilidade dunha guerra ou ante a posibilidade de que, bueno, dunha invasión, enterraban no patio traseiro da súa casa todo o diñeiro que podía conseguir xuntar e cousas así. Entón, pues, ten sentido, non? A idea de formar mitos alrededor desa posibilidade de que haxa diñeiro agochado que é accesible. Sí, e de feito da época castrexa aparecen ás veces tamén, tesouros de pezas de ferro ou de algún outro metal todas dentro dun pote, enterradas xuntas. Ou como ofrendas ou como que alguén as enterrou por algún motivo. No Castelo de San Antón hai varias pezas de metal que se atoparon así, de potes que tiñan dentro as pezas e que quedaran olvidadas ou sementadas. Desde aquí, dende o Tigre, chamamos a desincentivar, por favor, a peña esta que se dedica a andar buscando co detector de metales, que acaban escarallando todos os descubrimentos arqueolóxicos, por favor. Sí, home, sí. Dispós día xente aí vai o tonto do detector. No, está feo. No, está feo. Hai que deixar os profesionais traballar, home, que o patrimonio despois de todos escarallamos as cousas. E ademais hai maldicións. Ademais, no, eso, maldición. Nada de que estea mal éticamente. Maldición. Multa de patrimonio, multa. Multa, maldición. Sigue, Phil, sigue. No programa do Tigre en que falei sobre o deseño dos billetes, do diñeiro, dixen que o meu billete favorito era o de 20.000 guaraníes, porque a diferenza da maioría dos billetes que homenexean un persoeiro histórico destacado, no caso do billete de 20.000 guaraníes é sinxelamente a muller paraguaya. Pero isto reflicte o lugar que a muller tiña no nacionalismo paraguaio tradicional, porque realmente os nacionalismos conservadores non adoitan prestarlle moita atención á muller, máis alá de dicer que as nosas mulleres son as máis castas e as máis virtuosas e as máis belas.
Non, máis alá de ter fillos e casar, non prestan moita atención. No caso de Paraguai é un pouco distinto, porque, como mencionei, a Guerra da Triple Alianza deixou unha poboación maioritariamente femenina, e a parte masculina que quedaba en 1870 era casi na súa totalidade ou homes moi maiores ou nenos. Entón, durante uns anos era realmente un país de mulleres, e nun sentido moi literal foron as mulleres as que levantaron o país despois da guerra. Neste sentido, as peripecias, os sufrimentos das mulleres que fuxían ou defendíanse dos ataques dos exércitos aliados no interior paraguaio é unha experiencia colectiva que se mitificou e se idealizou despois baixo o nome de a residencia. Chamase a residencia, estas mulleres eran as residentas. Ostra, a residencia. É un caso ou un mito popular neste sentido é o mito de Curuzú Isabel ou Cruz de Isabel. A historia é máis longa, pero para dar unha versión así resumida, é un sitio cerca da cidade de Concepción, no norte de Paraguai, que era a zona onde chegou a guerra, tardou máis en chegar, digamos. A zona das últimas resistencias do pobo paraguaio ao invasor. Esta muller, Isabel, era unha das residentas que, andando por unha zona de monte, pois finalmente caeu morta. Pero tal era a súa virtude ou tal era a súa forza, o seu poder de resistencia, que os animais carnívoros que andaban por aí non ousaban comela. Deixábana ali e creo que finalmente, cando se recuperou o seu cadáver, pois estaba totalmente intacta. E levantouse unha cruz onde ela caeu porque se consideraba que era un milagro e converteuse durante moitísimo tempo. De feito, quero preguntarlle a miña caseira de cando eu pasei uns meses en Paraguai, porque ela dun pueblo cerca dali. Quero preguntarlle se sigue sendo un lugar de peregrinación. Nos anos 60, cando estaba escribindo Carballo Neto, decía que con certa frecuencia había que cambiar a cruz porque os peregrinos quitaban como astillas, como amuletos, e tal era o número de persoas que o facían, pois que a cruz rapidamente se desfacía e había que erixir outra. Que guai, como unha mestura entre mito religioso e mito cívico. Como que para crear un mito cívico non tes outras ferramentas que as propias do mito religioso, non? O cadáver incorrupto, o lugar de peregrinación. Que curioso. Claro, que ao final todo o simbolismo acaba vindo da religión. Incluso os parlamentos históricos vivían moito da arquitectura das igrexas. E ao final, pues, ese pensamento mítico para crear nacións é religión, en fondo. Sí, a idea esta de que os revolucionarios franceses ao final co rollo laico acabaron creando unha especie de religión alternativa en realidade, sen darse conta. Claro, incluso, joder, temos aquí o caso de Rosalía que nos falta sacala en procesión. Bueno, todo chega, Por eso. Cando empecemos as exhumacións, Claro. a necrocultura xa 100% é o que nos falta. Por eso, entón estamos a nada tamén de chegar a eses puntos. Sí. Sobre o tema das mulleres sendo idealizadas como unha cousa da nación, limpo aí algunha vez que se considera que eses movimentos de grandes guerras propias da época moderna, que implicaban xa a unha gran parte da poboación, tiveron como consecuencia indirecta a aparición do feminismo, non? Ves en Estados Unidos que un momento de gran empoderamento das mulleres coincidiu precisamente co período das primeiras guerras mundiais, onde había moitos homes na fronte e as mulleres víanse capaces de traballar, capaces de ter a súa propia pequena economía, e iso acabou dando tamén como consecuencia o empoderamento das mulleres que se vían a sí mesmas como moito máis independentes que noutros momentos. Sí, sei que eu tanto experiencia
real como argumento retórico da participación das mulleres na Primeira Guerra Mundial foi decisivo no sufragio femenino en Inglaterra, que, bueno, ainda tardou 10 anos en realizarse despois da guerra, pero sí, foi unha destas cousas que creo que durante bastante tempo a maioría da poboación estaba a favor, pero claro, no palacio as cousas poden ir un pouco lento. Xa. Sí, porque quizáis un movimento dese estilo pode acontecer hoxe en día en Rusia, porque dis que é o país que ten o maior desequilibrio homes-mulleres do mundo, tamén, que hai como 4 mulleres por cada home agora mesmo. É certo. Pero, bueno, por la Guerra Mundial, imagino, non? Bueno, como consecuencias da Guerra Mundial, bueno, siguen facendo cousas, non? Continuemos. Non sei se hai estudos así antropolóxicos sobre como este desequilibrio de xénero podía influir no desenvolvemento cultural e social do Paraguai posteriormente, pero sí que é interesante porque ao final, dado que máis que hoxe as diferenzas de xénero, os papéis de xénero eran cousas moito máis marcadas e asumidas, pois entendo que tiña que ter un impacto importante. Sí, seguramente. Non sei como, que idea tes ti do Paraguai de hoxe? Ves como un país aínda moi machista, velo distinto de outros países de Sudamérica? É un país moi relixioso, moi católico e moi tradicional e conservador. O cal non quita que eu coñezo a paraguaios e paraguaias que como poden ter ideas moi parecidas ás nosas. Xa. Pero en conxunto, sí, unha sociedade moi tradicional. Xa. Sí que teño unha teoría, pero que non teño suficientes datos como para poñelo, nin siquiera como nota de pé nun artigo ou algo así. Pero es que me ten bastante sentido. O Paraguai de finais do século XIX e principios do XX estaba marcado por moitísima violencia política. E hai moitos factores, pero unha cousa que creo que podía ser un factor era que, como mencionei, ao final da guerra había moi poucos homes, e claro, daquela, pois, para ocupar unha posición de autoridade política, pois tiñas que ser home. Entón, vemos que a principios do século XX, cando a primeira xeración de nenos que nacen despois da guerra, como cumpre a súa maioría de edad, rapidísimamente entran en posicións de poder e de influencia. Para darvos un exemplo, un fillo dun galego que se chamaba José María Balteiro, fixérono xefe de policía de Asunción con algo así como 23 anos. Ostras. E había moitos así, vamos. E sí que me pregunto se a xuventude destes homes que eran, por exemplo, xefes de policía ou coronéis ou que sexa, e a relativa inmadurez, a falta de control de impulsos podía contribuir ao nivel de violencia política que había. Pero, como digo, non teño datos como nin para unha nota de pé, para decir aquí nun podcast. Pero hai unha idea interesante, de que se chegamos a un punto de demasiado de idolatrar a xuventude, non? Que é unha tendencia que eu creo que como sociedade temos, que podemos acabar como dándolle demasiado poder á peña que non está madura emocionalmente de todo, sabes? Que interesante esa idea. Vale, volvendo ao tema das residentas e da mitificación, sí que quero mencionar unha canción que Paulo de Carvalho Neto cita como unha canción argentina, unha canción popular argentina que supostamente retrata unha típica residenta. E lín esta e dice unha peza argentina con numerosas variantes recollidas. E dice, la guerra, como unha parte, dice, la guerra con 3 naciones a mi pueblo desgarró, pobre, triste y abandonada, en el mundo me dejó. E eu vin eso e como que me soaba. E busqueino e resulta que non é unha canción popular argentina de autoría anónima,
senón, e xuro que non tiña intención de falar do meu boísimo amigo Victorino Aventeilago cando empecé a preparar isto, pero é un Claro, poema claro. de Victorino Aventeilago. En serio? O Muxián que... Como era o título do meu artigo? Muxián que fixo renacer as letras paraguaias. Eso foi, sí. E mirei un pouco este asunto das diferentes variantes que existía deste poema de Victorino Aventeilago, que na súa antoloxía poética, recopilada polo seu neto, cítase como un poema publicado nun almanaque nacional en 1896, pero creo que tiña que ser anterior, porque normalmente el publicaba os poemas en periódicos, e ademais teñe unha cita sobre como todos os nenos nacidos na posguerra da Guerra da Triple Alianza coñecían esta canción como canción de Berce, polo cal eu entendo que ten que ser dos anos 70 originalmente. Pero bueno, Todo é estudo arqueolóxico do poema, Philip. pois mira, atopei, encántame isto, atopei de 1905 unha recopilación de cancións populares chilenas editada por Juan Bautista Peralta, en que este poema de Victorino Aventeilago aparece como sen autor e co título La Paraguaya, e algo que a xente cantaba en Chile. Bueno, é o equivalente da canción de Darío ao principio, canción de hinchas argentinos que a cantan en todas partes ao final. Sí, é certo. Exactamente. Encántame porque a versión original de Avente, un verso aquí dice: siguiendo mi padre a López, Francisco Solano López, o presidente paraguayo durante a guerra, siguiendo mi padre a López, allá por Cerro Corá, cayó cubierto de heridas, pasando el Aquidaván. Cerro Corá onde Francisco Solano López, presidente do Paraguai, morreu o 1 de marzo de 1870, poñendo fin á guerra, e o Aquidaván é un río no norte do Paraguai. Estes son topónimos que calquera paraguaio hoxe en día coñece. Son palabras clave na historia do país, digamos, que todo o mundo coñece. Pero claro, en Chile, que máis está eso? Os nomes exactos, digo. E Pero a canción está guapa, joder. Cámbiano a mi padre siguiendo a López por cerros y el Mostazal, cae cubierto en hiedras al pasar el Quiribay. El Quiribay encántame, pareceme unha terminación moi chilena, como dicen cachai, parece como entendes, o cachai, pues pareceme moi chilena. E isto é moi chulo porque realmente, como vos digo, Cerro Corá, Aquidaván, son, incluso hai rúas do centro de Asunción que teñen estes nomes, todo o mundo coñece. É un pouco como... Sí, creo que digo sen exagerar. É como se tú vas a Marbella e toca unha orquesta supostamente galega. Dicen, somos unha orquesta galega, estamos tocando aquí en Marbella. E cantan ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van, non te vayas Ringo Starr que te vas a marear. Brutal, simplemente brutal. Bueno, máis ou menos diría que o podo deixar aí. Sí, home, parece me deixado altísimo, Pero é un dato que me encantou. Oxalá o tivera para a propia tese, pero bueno, lentamente vou preparando a tese para a súa posible publicación como monografía, así que aínda existe a posibilidade de inserir este exemplo moi bonito da influencia do poeta galego paraguayo Victorino Aventeilago nas Américas. Chowi, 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 qué lindo está, qué lindo va perdiéndose en el cielo guaraní. Pois moi ben, despois desta segunda xa parte
da mitoloxía paraguaya, que a verdade, cando anunciaches que iba a ser a segunda parte, non me imaginaba para nada que fósemos falar como de mitoloxía de lugares bélicos, mitoloxía de mulleres de resistencia. Foi interesante, porque non é o que imaginarías falando de, bueno, falando de eso, de mitoloxías, de mitos así e lendas. Xa o Tigre de The Omens, e iso significa que chega ao seu fin un novo episodio do Tigre do Futuro. Saímos hoxe do oráculo cheos de mate ata as trancas polo visto, verdadeiramente máis argentinos que nunca. Houve hasta referencias cruzadas a Argentina cando non o esperaba. Quero dar grazas ás miñas cómplices do oráculo de hoxe. Se vos gustou e non vos queredes perder as seguintes entregas do Tigre do Futuro, podedes suscribirvos en iVoox, Spotify, Apple Podcast, YouTube ou seguir en xeral o que facemos desde A que cheira papá. E emplazamoslo xa para o seguinte tigre, que quen sabe o que agarda ali. Un saúdo e ata a próxima. Tigre, tigre, quen te pode deter? Fai no pedazos e bañate no que quede